Co impulso do Botafumeiro e a translación simbólica do apóstolo desta escultura relicario de Santiago Peregrino do século XIV, chegou tamén un dos discursos políticos máis solemnes do ano. Nel, o presidente do Parlamento, en nome do rei, interpelou os cidadáns para que sexan firmes na defensa da democracia, o pensamento crítico e a solidariedade. Correspóndenos preservar esa convivencia democrática, a favorecer que especialmente os máis novos e máis vulnerables poidan superar as barreiras que lles impiden forxar a base dos seus proxectos de vida. Pediu unha sociedade xusta, sen guerras nen violencia machista e que mire pola natureza e o mundo rural cunha referencia á vaga de incendios deste 2025. Europa, vivenda e migración son lugares concretos de esperanza, respondeulle o arcebispo. Francisco José Prieto aludiu a un tempo marcado polos conflictos e a incerteza en que será decisiva a conciencia dos cidadáns responsables. Que ninguna sociedad democrática puede sostenerse sin ciudadanos con convicciones profundas y sentido ético. Pois o desenvolvemento non pode reducirse a un mero crecemento económico.